Estamos preocupados porque creemos que hai un número de contagios moi preocupantes para que teñamos unha idea. Na Mariña hai aproximadamente tantos contactos ou máis dos que existían no conxunto de Galicia cando se decretou o estado de emerxencia sanitaria. E, polo tanto, é unha situación grave que ten aillado a 70.000 mil galegos e galegas e vemos como Feijó non quere sair a dar contas, non chamou todavía aos alcaldes e alcaldesas da Mariña a quen quere convertir en responsable en autoridades sanitarias de aquelo que é competencia da Xunta de Galicia e nos creemos que non debe pasar un minuto máis sin que o presidente da Xunta convoque aos partidos políticos do país que comparezan a Deputación Permanente para dar unha información pormenorizada de por que non actuou antes, de por que esta medida dun confinamento tan excepcional de cinco días que parece pouco consistente e que a cidadanía non entende para responder tamén a preocupación que existe na Mariña, a indignación que hai na Mariña, a indignación que hai no conxunto de Galicia cando se toman medidas deste calado. E, polo tanto, asumimos esa resolución e a vez seguimos con todo o proceso electoral porque hai un proceso electoral en marcha que esperemos que o presidente da Xunta teña altura de miras de tomar as decisións que deba tomar porque os alcaldes e alcaldesas da Mariña dicen que non están os seus concellos en condicións de poder celebrar eleccións con normalidade. Saben vostedes que na Mariña, dentro deses 14 concellos que están confinados, hai unha maioría amplísima de alcaldes e alcaldesas socialistas, en Viveiro, en Burela, en Foz, en Alfoz, en Baladouro, en tantos concellos, e nos están trasladando pois, toda a súa preocupación.